Que é o que marca unha terra? Que define un territorio? Como se forxa unha cultura? Cando comezou era imposible coñecer as implicacións. Pode unha historia reescribir a nosa concepción da cultura? A finalidade da historia non é xenerar datos, sino que é construir, digamos, un relato ben fundamentado e coherente. Se volvería a facelo? Creo que sí. No seu momento estaba convencido de que a xente debería sabelo. Sí, efectivamente, hai ocos importantes na historia, mesmo na historia máis recente. E iso, eu creo que, por exemplo, a arqueoloxía está demostrando a existencia deses ocos. Porque hai cousas que se perderon na memoria. Comezou como todo o que nos marca na vida, de xeito inesperado. Ese día queríamos rematar de recoller a casa dos meus avós. Facía meses que xa estaba baleira. Aquí xa remato eu, vai todas van. Estaba nunha caixa, ao fondo da habitación. Non sei por que mirei dentro. Supoño que a curiosidade é algo inevitable. Ano 192. As lexións romanas avanzan sobre Galaecia. A campaña foi longa, os días duros. A conquista foi progresiva. Os novos métodos organizativos empuxéronse. A nosa civilización, unha vez máis, chegaba a novas terras. Enviáronme a Galaecia con unha orde clara: asegurar o terreo, levantar un campamento permanente e consolidar o dominio de Roma nestas terras remotas. Fun nomeado praefectus castrorum, e dende entón, cada mañá repetíase: barro, choiva, disciplina. Viñemos a impoñer lei, a construir campamentos, a trazar camiños, a lembrarlles que Roma era eterna. Pero eu, como a moitos outros, buscaba algo máis. Porén, todo aquí parecía desobedecer. A terra era branda, pero resistente. O aire húmido e denso. O bosque medraba sen orde. Pronto comprendín que esta terra non se conquistaba só con escudos e normas. Establecemos contacto cos castos máis próximos. Ovos pechados, fortificados, con linguas que os nosos intérpretes apenas comprendían. Comezamos a intercambiar bens. Ofrecémoslle sal, metal, aceite. Eles deronnos liño e un viño escuro, denso, de sabor bravo. Un viño que queimaba máis do que acougaba. Moi distinto ao que tiñamos en Roma. Co tempo, algo comezou a cambiar. Cunha familia, especialmente, comecei a compartir algo máis. Convoquei os meus oficiais. Propúxenlles establecer unha rede de comercio máis profunda, incluso abrir rutas cara ao sur. Faleilles do potencial destas terras, do viño que podía nacer aquí, dunha oportunidade para todos. Pero non me escoitaron. Acusáronme de deixarme levar pola simpatía. O meu segundo mando foi claro: non esquezas a quen serves, nin de onde ves. As visitas ao castro volvéronse perigosas. Entón, comecei a sair de noite. Agardaba que o lume da garda se apagase. Collía as miñas ferramentas e atravesaba os muros. En segredo, traballaba cos locais para cruzar a vide salvaxe coas nosas cepas. Tiña a esperanza de crear algo novo. Unha variedade que non existise en ningún recuncho de imperio. Pero as probas fallaban. A savia non subía, os enxertos morrían. Estaba a piques de sucumbir á desesperación.
Foi entón cando mo mostraron o que precisaba para hibridar as variedades salvaxes de Galaecia coas domésticas romanas. Un segredo que nunca antes se compartira cun forasteiro. O motivo polo cal a gastronomía aquí é tan distinta. Decidín quedar. Deixarei o exército, pero non da forma que agardaba cando cheguei. Querido irmán, esta será a última carta que che escriba. Coida da familia, e que Xúpiter te garde. Esta terra garda segredos que deben permanecer. Todo ben? Penso que sí, pero non entendo isto. Estes documentos contan unha historia, ou un conto máis ben. Esta libreta, esta é a letra de meu avó. Falan de algo que pasou de xeración en xeración e que fai posible proxectos que non deberían selo. Falan da historia, da gastronomía desta terra. Teu avó estaba moi implicado no territorio. O mellor estaba a recopilar lendas que xiran en torno a él. Xa, pero é que parecen moi antigos. Hola, Manuel. Que tal? Ben. Mira, necesitaba saber a velocidade duns documentos que parecen moi antigos. Quería saber se son modernos ou se realmente son históricos. Podería pasarme por aí? Vale, estupendo. Que tal? Como vai? ¿Cómo estás? Hola. Que tal? Pois imos mirar esta. A ver, aquí neste aparato. Como vas a analizar? Pois vamos utilizar o Dinolai, que é un microscopio que se conecta aquí co ordenador. Entón podemos mirar os surcos da tinta e as fibras do papel. Dende logo que agora mesmo non son nin pasado reciente. Parece que pasou moito tempo desde que se escribiron estes documentos. Bueno, Manuel, que me podes comentar sobre os resultados das cartas? Bueno, pues todo parece indicar que os análisis nos están dicindo que realmente son documentos antigos, do século X. O pasa que, bueno, que sexan realmente antigos non quer dizer que o seu contido sexa totalmente real. Quería preguntarche un pouco como nace a cultura neste territorio e como evoluciona un pouco. A ver, podrían remontarse miles de anos, non? Pero eu destacaría varios elementos para comprender un pouco como se foi configurando o territorio, a paisaxe desta zona. Na Idade do Ferro temos un asentamento, prácticamente podemos chamar de case unha cidade, que é o Castro de San Cibrán de Las, porque aparte está casi todo excavado, unha boa parte del, e aparte que un bo sitio para comprender como vivían os nosos antepasados na Idade do Ferro. E en torno a este Castro de San Cibrán de Las existen toda unha serie de elementos arqueolóxicos interesantísimos. Temos, por exemplo, a Chan da Ferradura, con máis de 40 petroglifos, e algúns deles alineados astronómicamente. A Capela de San Sebastián en Formigueiros, onde hai un relieve de época galaica, de Idade do Ferro, excepcional. E quizáis o Castro das Lallas, que tamén é un castro mineiro. Aí, entón, empeza a haber unha cultura propia. Podese definir como cultura iso xa? Sí, perfectamente. Sí, perfectamente organizada, con un sistema de creencias, con unha organización social concreta e que, según en que época, se manifesta dunha forma ou de outra, non? En que creen cando... Bueno, estas primeiras... Fundamentalmente son religións politeístas, nas que precisamente a paisaxe ten un papel fundamental. Porque as súas divinidades sempre están relacionadas con lugares concretos, con un outeiro, con un río. Por exemplo, Navia está relacionada cos ríos, posiblemente algo teria que ver coa cercanía do río Miño, do río Arbantiño.
Bandua moitas veces se asocia cos castros, podría ser unha divinidade protectora dos castros. E Xúpiter precisamente está no punto máis alto do castro de San Cibrán, de Cebán de Lasa, e Xúpiter aparece moitas veces asociado aos cumios das montañas. Non veían a paisaxe como a vemos nós. Que papel xoga o viño dentro do territorio? Contan eso historiadores gregos e romanos, que os galegos eran moi aficionados ao consumo do viño e de feito os consumían en grandes festas, non? En especiais ocasións conseguían este viño en momentos a través do comercio, do intercambio con púnicos, con romanos, e despois hai que sospeitar que posiblemente o seu cultivo sexa moi temperán en Galicia, primeiro porque se dan as condicións climatolóxicas para elo, pero despois que seguramente a longo prazo era máis barato producirlo aquí que terlo de fora. Seguramente os galaicos e os galicos-romanos estaban moi interesados en producir canto antes localmente tanto o viño como o aceite. Hai algún indicio que nos diga que o viño é anterior á chegada dos romanos? A ver, o seu consumo, sí. A súa produción non está tan clara. De feito, hai algún estudo que está apuntando a posibilidade de existencia de algún tipo de uva local producida en Galicia antes da chegada dos romanos que pudo ter chegado a través do comercio cos púnicos, cos fenicios. Pertenezo a un grupo de investigación que hai aquí que se chama o Centro de Estudios Chamos Olamas, que se dedica á investigación da comarca do Ribeiro do Carballiño. Temos un equipo de xente que levamos xa uns cerca de 30 anos traballando no tema este do viño, especialmente do tema do Ribeiro. Podoche dicir un pouco as teorías que hasta ahora se manteñen, que son as de todos coñecidos, non? Levan o cultivo do viño aquí no Ribeiro hasta desde o século X, máis ou menos. Pero, polos restos que están aparecendo ahora, basicamente de lagares, incluso de unha época incluso romana ou tardorromana, levarían o cultivo desta planta moito máis atrás, non? Que é moi posible que, desde o punto de vista xenético, que poda existir esa evolución, ese proceso evolutivo, da mesma maneira que existiu sobre o territorio, tamén que exista no que é na propia cepa, non? A partir dun híbrido, que se vayan diversificando o tipo de castes, hasta chegar a cantidade delas que hai hoxe aquí no Ribeiro, que é unha das denominacións de origen que máis castes ten recoñecidas, non? É unha zona, además é unha zona apta para calquer tipo de precisamente desenvolvemento dese tipo de plantas, non? E a partir de aí como vai evolucionando? Sobre todo nese momento medieval que hai a gran explosión do viñedo aquí, é un proceso evolutivo moi rápido e moi intenso. Hai que dicir que no Ribeiro prácticamente todos os mosteiros importantes de Galicia están aquí, todos. Incluso é, unha sinal de prestixio, non? O ter o viñedo ter unha parte do teu viñedo no Ribeiro, non? É unha presencia que despois vaise ver un pouco transformada coa aparición dunha fidalguía. Os arrieros son unha parte fundamental no que é o tráfico, sobre todo o tráfico comercial do Ribeiro, porque son os que se encargan de quitar o viño desta comarca. Iban á costa, por exemplo, levaban viño para a costa e para aquí traían cousas que non había aquí. Facían ese doble comercio, non? Claro, iban e volvían con algo. O Ribeiro sufriu unha época mala, moi dura, basicamente no século XIX, despois das grandes epidemias da filoxera e o miliu e todo eso. E foi pouco a pouco caendo,
non no esquecemento, porque o esquecemento no Ribeiro nunca existiu, pero, bueno, si no desprestixio. E, bueno, agora desde aí uns 30, 40 anos o Ribeiro volve a ser o que foi. Está cada día é un sitio de máis atracción para a produción de viño. É unha zona que é unha auténtica zona privilexiada na produción. E, bueno, eso está levando a recuperación das paisaxes tradicionais. E, bueno, esperemos que siga así e que nese camiño e que se esquezan eses anos negros que houbo. E, bueno, eu creo que auguro un bo futuro porque o territorio sirve, a tradición está aí, de sempre de moi boas producións e, bueno, a ver si isto se pode seguir agrandando. Entón estás a decirme que teu avó tiña unhas cartas de época romana ou medieval que falan dun segredo na historia do viño do Ribeiro. Xo sei, soa raro, pero non sei se creen que son reais. Vanlle facer analíticas. E Xosé Lois confesoume que hai un buraco na historia do territorio. Eu estou empezando a creer que é real. E que vas facer? Seguir a investigación do teu avó? Pois non o sei, pero quero saber como remata esta historia. E se este viño non debera existir? Se houvese algo detrás, ti non quererías sabelo? Home, Víctor, se che obsesiona tanto, pois, investiga, faino, continúa a investigación do teu avó, pero faino ben. É como conto sen parecer un tolo. Con fontes, con datos, é que realmente o que tens que facer é recabar información, preguntar, visitar os viticultores... Tens que facer un pouco de periodismo, realmente.